A belga Playground encabeza o palmarés da 26ª edición do OUF. Calpurnia, mellor película, Playground, de Laura Wandel, Bélxica. Premio Carlos Velo a mellor dirección, Ferit Karajan, por Mi mejor amigo, Turquía, Rumanía. Premio especial do xurao, UCI, de Pepe Valle, México. Premio ao mellor guión, Aaron Bruckner, Ana Roche de Sousa, Paula Bacaro, por Listen, Portugal, Reino Unido. Premio a mellor interpretación, Sofía Kappel, por Pleasure, Suecia, en Ourense, a 28 de setembro de 2021. Malencolía, Eles transportan a morte, reciben o premio Galicia Xacobeo. Da Xunta de Galicia, pois, encantados de poder participar en esta e outras moitas iniciativas que se plantesen proxectos como este dende Ourense, que vai referencia non só en toda Galicia, senón en toda España. Grazas ao Festival Ourense acada maior visibilidade fora das nosas fronteiras, coa audiovisual como protagonista absoluto. Está sendo un festival moi exixente, con moita calidade, con moitas nacionalidades e, polo tanto, moita creatividade dentro das salas. Polo tanto, iso era o que perseguíamos cando a Deputación quixo facerse cargo, coa colaboración absolutamente necesaria da Fundación Carlos Velo, presidenta Carmen Leite, que creo que estamos indo nunha dirección magnífica.